Boas tardes, moitas grazas ao Consello da Cultura por terme convidado a este encontro de amizade, de evocación, de reencontro con Luisa Villalta. Eu vou ler un poema dela titulado Antiquísima, que nos dá unha das moitas dimensións de Luisa, a dimensión política, a dimensión tamén de camiñante que se interna na cidade para entendela, etc. Un poema do libro en concreto que se titula Antiquísima. Esa son eu, rubindo unha e outra vez as escadas dun mundo posível, separado sempre pola idade, a teima e a vontade íntima de voar. No alto, a miña casa alta, e por cima un país nas nubes, lindando co sol difícil do norte, que sempre se rende ás gadoupas do mar e esquece ficar para quecerme. E o meu comentario é o que segue. Que non se sabe se soben ou se baixan as galegas os galegos. Iso din os ignorantes, imbéciles e escuros. Mentres badúan, latrican, esbardallan, nós imos subindo con teimosa determinación e, cando é necesario, baixamos ao impulso de idéntico empeño. Ou subimos e baixamos a ritmo de danza, matizando os movementos, que se asustan naturalmente ao perfil das circunstancias e ao rumbo dos ventos. Ollade a Luisa Villalta a subir, mesmo a rubir, as escadas, as esqueiras, as escaleiras dun mundo posível, animada pola vontade íntima, poética e política de voar, de construir o seu propio ser inconfundível, o poema da paixón intelixente, as terras liberadas do Caurel a Compostela. O mundo posível de Luisa separouse do noso nun chanzo baixo da idade. Tería atinxido ela a altura dun voo principal e superior, un cimo soberbio. Por ese camiño ía en ascenso e no traxecto interrompido deixou vida e obra de grandísimo valor. Vida entregada á causa expansiva e feliz da amizade, ao labor riguroso do pensamento e da creación teatral, poética e narrativa, a razón solidaria que alicerza a construción do soñado e posível país nas nubes. Que as nubes son sustancia sólida de altura a que con teimosa vontade imos ascendendo, digan o que digan os rumorosos. Sobe Luisa as escadas, as esqueiras, as escaleiras cara ao facho da cidade alta. Sobe na escala musical do seu violín para atinxir a nota máis aguda, a do derradeiro poema do libro en concreto, onde a poeta condensa e define o perímetro existencial e social do seu propio ser. O meu nome é o da cidade alta. E a cidade somos tamén nós, toda a xente, construtores, labregas, lavandeiras, prostitutas, emigrantes, suicidas. No poema da cidade alta, vemos a Luisa subir e baixar a ritmo de danza, escadas arriba, Porta de Ares, escadas abaixo, Porta Real. En Antiquísima, desfalece, en cambio, sei que provisoriamente, fronte a ese sol difícil, rendida á voracidade do mar. Matices da intelixencia poética neste magnífico final en Anticlímax. Pero Luisa Villalta continúa a subir ao mundo posível da nosa mellor poesía e o país de nós que non se rende ás gadoupas do mar. Boa tarde, moitas grazas a Loli Vilavedra, ao Consello da Cultura Galega e a todas e todos os que estades hoxe aquí. A familia de Luisa, a toda a xente que continúa esa voz e esa perspectiva que unha vez foron e que seguen a ser porque seguen a resoar, en moitos casos porque se segue a reler, en moitos casos porque se lé quizáis por primeira vez, non? Escribir e pensar a Luisa para min sempre foi difícil, no sentido de que foi unha das perdas que máis sentín, unha das primeiras perdas que verdadeiramente me furou por moitas razóns.
non só porque fose unha escritora excepcional, é unha compañeira excepcional, é unha persoa completísima, non? Unha persoa a 360 graus, unha persoa que sabía facer nos libros iso que buscamos todas as escritoras e escritores, non? Que se abra e dé a luz, non? Que sexa un lugar novo e unha voz e unha perspectiva novas. Luisa tiña algo importantísimo, a parte da musicalidade, por suposto, que era o pensamento crítico, a perspectiva crítica, o ollo feroz. E iso é algo que debemos continuar, seguir procesando e metabolizando nesta constelación, non? Como dicían, seguir perpetuando esa luz. Eu fixen un entrelazamento cuántico como na física, un poema sinfónico en 3 movementos, porque quixen coller 3 momentos de Luisa que para min foron moi importantes literariamente. O primeiro está en Ruído, de 1995, e di: agora fecho os ollos e leo a pizarra negra dun firmamento por estudar aínda. En un poema que comeza non leo, que critica os medios de comunicación e que fai unha revisión enormemente lúcida dos enganos que nos chegan a través dos medios, non? Algo que é tan pioneiro, non? Que soa tan visionario. A segunda cita é dun soneto. Tinta do mar, escrevo cando toca. E me gustaría lembrar a todos os nenos, adolescentes cos que estiven ao longo deste ano de Luisa Villalta, que agardo non sexa o ano único de Luisa Villalta, senón que sexan máis, que sigamos léndoa, reléndoa e recitándoa e citándoa. Con este soneto, con Tinta do mar escrevo cando toca, fixeron uns temas musicais maravillosos. Foi un dos exercicios que lles poñía, facendo unha percusión calquera, como Tinta do mar escrevo cando toca, e seguían, non? Facían cada un deles o seu propio rap ou hip hop, ou, bueno, había de todos os tipos de estilo, incluso un que era de orixe rusa, cantouno en ruso, non? Tinta do mar. E a terceira cita é: a música pode ser a explicación das estrelas en baile magnético polas tebras do espanto. Un entrelazamento, poema sinfónico en 3 movementos. Con acorde e unha alegría firmamenta, aínda. Agora fecho os ollos e leo a pizarra negra dun firmamento por estudar, aínda. Como dicirche, mia irmana querida, que a túa pizarra nos devolveu a vida, que ti sabes, amiga, sabes. Como cantar, miña señor violina, o firmamento firme que sostés, Erina, Hildegarda Valteira, Falperra Sixtina, e ti sabes, amiga, sabes, que tardaron en saberche sabia, sobe a seiva como sobe o mar, e ti sabes, ai, ti sabes. En concerto onde a ti, xoia, muller soia, concibo células nais, prole musical, e ti sabes, ei ti sabes. Lebre escura, das a luz, compás e risa, puño en alto, ave máis alta, arco que glisa, retranca ma non troppo, lingua abismal que no taquet non cala, porque aínda Luisa. E canto te sabemos, irmá prodixio, agora abre los ollos, o teu modo vas escribindo, e seguirás sabendo, amiga, e canto con o sen prestixio, por extrañarte, por lerte, por saberte, canto aínda. E miraremos as ondas. 2. Amicando un oquio planetario. Tinta do mar escrevo cando toca. Todo canto desconcerta e convoca, toda distinta tífera atmosfera respiroute en min, e que máis quixera que a que cantase agora fose a túa boca, dobrando a tea deste espazo-tempo. O universo desdobra a partitura e cantas ti, soes ti a criatura, tantón de nós,
en entrelazamento. E algo máis nos canosa nova na folla enxertada a lingua, e como se retorce a túa bioluminescencia, carbono 14, fumarola feminina da que abrolla o sangre negro a rimar coa brisa, en clave de tinta, sibila sagaz, viva de risa. Avec convicción et une onde gravitationnelle. A música pode ser a explicación das estrelas en baile magnético polas tebras do espanto. Anos despois, soubemos detectar as primeiras ondas gravitacionais. Unha micropolifonía lentísima veu estrelarse a costa planetascente e o espazo mudou os tempos. E ti, rumorosa, que dis? Que denuncias? En concerto tan en concreto, entre a túa vida sobrevida e a Vía Láctea, papagaia pompeyana que non das calado, como aborrecías a quen se anotaba o tanto, sen ser portento, como aborrecerías a quen agora dirá defenderte e nunca te tocou, pero lle toca. Volvo a aquel carro, ti traéndome por derradeira vez dende unha Palestina menos libre que de libro, como choramos, como rimos, rimas irmás, e liguete alí entre nós. Eu quero ler iso, dicíasme, e temos que tocar. E toco a túa boca que se fai nena nas pepas. Mastiga o pan da mesma estrellita ca min e adolesce na mesma arborescencia en ligadura a darlle volta ao espazo-tempo en onda pura. E dis rotas e rodas na prosa e fas a ópera coa túa perspectiva Casandra que casa mal con tanto Tenet. Esti, dicíasme, tes que escoitar. Tes que escribir, e aquí me tes. Arepo en ti, Sator divina, Hipatia astrolabia da cidade alta. Son as ondas túas ondulando a gravidade cos cabelos negros e o espazo-tempo inventou a túa melodía a destacarse sobre a tea escura. Éramos xa un país de Uranias, pregúntoche. Perdóame se non sabía. Coda. Pola astrofísica e o poema diante, quero que vivas. Gravitarche o verso, se non me chegou a tempo, mamá, irmá, xa son maior ca ti, e escríboche dende os libros que nos quedan por diante. Sei que valería máis ter abrazado, lido e relido, estrelecida en vida, pero resiste. Resiste contra o que se esperaba de ti, das órbitas de dous astros remotos que se cruzaron, que provocaron o parto e sagas monoparentais de musas con tentáculos. Resiste, muller que resiste. Somos da caste de mulleres que nunca han ser casadas. Na próxima sonda ao espazo haberá versos, os máis fermosos, grazas a ti, palabras ingrávidas no frémito do ar. E toco onda ti este entrelazamento das que curiosamente baixo sospeita sobreviven co teu alimento, surrounding, sorrindo. Pois, que dirían se te tivesen lido, sabido, entrelazado antes? Pour le jour des antiques, elle m'a donné une sirène faite de roseaux piantaillés, unis avec la blanche cire qui est douce à mes lèvres. Boa tarde. Luisa e eu falamos algunha vez dunha, non sei se cualidade, dunha circunstancia que compartíamos e era que os dous éramos escritores de varios xéneros. Ela escribiu teatro, escribiu narrativa, escribiu poesía, escribiu ensaio e de alguna maneira eu comparto tamén esa biografía de escritor con ela. A mí sempre me impresionou moito, pasmanse os espectadores cando pasa un tren, do libro Silencio, ensayamos de 1991. Impresioname dese relato a capacidade de, moi cortazariano por outra parte, que era outra cosa que compartíamos tamén, de estar entre o
o habitual, o do día a día, é o ensoño, a fabulación. Entón, cando recibín a invitación de Loli para participar en esta homenaxe, en este libro, eu decidín dialogar e reescribir o relato Pasmanse os espectadores cando pasa o tren, desde a miña perspectiva, porque para min este relato convertiuse nunha obsesión despois do falecemento de Luisa, porque hai algo nel que a mí me parecía unha intuición. Durante bastante tempo estuve obsesionado co relato. Cando pasa o tren, espertáronme a dor de cabeza e unha luz. Aínda era noite. Erguínme ás atoutiñadas. A luz dentro do cuarto resultaba particularmente intensa, branca, leitosa, como a que imaginaba de nena no colexio cando nos lían as historias sagradas, sobre todo aquela do paraíso antes da serpe e do anxo. A luz era branca e invadía o cuarto, e eu entendina como unha alusión, unha chamada, e ao tempo percibín en min unha sensación de agobio, algo perentorio, un afán, un calafrío. A dor de cabeza persistía. Descalza e vestida coa roupa de dormir, ollei pola fiestra. Ali fora non había luz branca, só o bafo alaranxado das farolas da noite e a difusa sombra do silencio. Saín do cuarto, abrín a porta da escaleira e baixei ao portal. Ía descalza e coa roupa de dormir, iso xa o pensara, pero fora non tiña frío, só unha magnética dor de cabeza que me oprimía o cráneo. O da cabeza xa xo comentara pola mañá a Helena, a perruqueira, e díxenlle tamén que quizáis era gripe e que ia tomar un paracetamol, pero as pastillas non me aliviaron nada. Algo me atraía na rúa, mirei fora e do outro lado da ruína vin unha grande porta de cristal como de estación de ferrocarril. Crucei. A porta de 2 panos abriuse cun sensor automático e eu accedín á plataforma. Nos balcos, algunhas persoas sentadas adormiñadas, unhas ausentes, outras sucumbían á madrugada, tan ausentes que pensei que nin siquera agardaban pola chegada de alguén ou por un tren que as levaría lonxe. Tren había, coas portas abertas sobre a vía. Ninguén reparou en min, veríame, porque ia descalza e vestida coa roupa de dormir, e iso non é normal nunha estación. Pensei que para aquela xente eu era transparente. Supuxen que agardaban por outro tren distinto ao que estaba sobre a vía. A luz leitosa chegara antes que a min e enchía o interior do único vagón do tren. Cara ao fondo, por onde os aseos, alguén tocaba un violino e eu coñecía a peza que interpretaba, pero non lle lembraba o nome. Sentín de novo calafrío. A constancia da luz afectábame en algún lugar dentro de min e pensei que debía ir tras dela. Ao cabo, fora ela que me sacara da cama e da casa a aquela hora. Considerei tamén que se aquel tren non se poñía en marcha era porque agardaba por algún pasaxeiro, por min, quizáis, e concluín que debería subir a xiña se non quería perdelo. A ollada dunha das mulleres dos bancos sorprendeume co aceno exixente do seu rostro e comprendín que debía darme presa, que o condutor do tren non tiña toda a noite e que noutra estación habería xente agardando a súa hora. Sentín uns pasos con ritmo quebrado ás miñas costas que resultaron ser os do mozo de estación, que era coxo. Pedíame con insistencia a maleta. Eu non levaba maleta, nin calzado, e ia vestida coa roupa de dormir. Quizáis só quería unha propina, pero non tiña nada para darlle. Separei os brazos do corpo para convencelo de que naquela viaxe non levaba pertenzas canda min. Fitoume de mal humor e marchou cara a cantina. Entrei no vagón, convencida de que non debía demorarme máis. Dentro non había ninguén. Sentei do outro lado da porta, na primeira fila á beira da xanela, e puiden ver que a estación estaba completamente aberta e daba a un campo e máis alá a un bosque. Inmediatamente escoitouse o chifro do tren. Ninguén máis subiu. Eu empezaba a dubidar de que todo aquilo fose certo, de que aquel tren viaxase cara a algures porque non viña o revisor, e o tren colleu velocidade e xa nin tocaba o xifro, nin paraba nas estacións que deixábamos atrás.
Viaxaba cara a ningures nun tren sen viaxeiros, sen megafonía e sen paradas. Ocorreuseme pensar que ia continuar soa o resto da viaxe, e isto sería moi de lamentar, porque sempre un alivio comentar cos outros viaxeiros todas as incidencias da viaxe. Non sei, quizáis de non ser pola dor de cabeza, se non tivese arriscado ao saír da casa e do portal aquela hora, a entrar na estación, a subir ao vagón ou a non me atrever a escapar polos campos. Gracias. Bueno, coñecín a Luisa Villalta como supoño que moitas persoas da miña xeración a través dos seus poemas. O primeiro que lín chegou grazas e da man da miña profe de literatura galega e fascinoume moito, o que pasa que por aquel entón tiven dificultades para poder acceder a máis bibliografía dela. Entón un día conseguí o libro de Ruido e como se fai cando se consigue algo que un desexa moitísimo, e é que o lín moitas veces. Uns anos despois, a bibliotecaria da miña aldea me correndo e díxome: teño algo para ti que che vai gustar moitísimo. E era o libro do Papagaio. Cando lín o Papagaio, entendín que fixera moi ben lendo tantas veces Ruido, porque fascíname e asómbrame as mulleres que se revelan sempre. Escollín un anaquiño dun poema de Papagaio, claro, que di: era un nome bonito que non lembro, escollido ao azar, e antes de levantarme sobre a cama alcaiota, cansa, xa me bautismei cun novo nome de guerra. Mentres María Clamores enfila cara ao polvorín sobre a cama alcaiota de algún cuarto, unha muller procura un novo nome, que nin a comprometa nin a defina, que a rede do lugar, do propio corpo, que quede, canto menos, o leve rastro da beleza suspendida no aire da guerra, que sexa bonito. Logo virá outro que alguén bradará entre saloucos, mentres ela ignora o reclamo, que sexa aleatoriamente bonito, como a unha melodía para o baile de máscaras. Escurece e María Clamores transita unha rúa escura, xa moi tarde, obstinada, contumaz. Non tes medo? Nunca. As putas do Vilar miran por min cando paso. Quero agradecer ao Consello de Cultura este convite e tamén moi agradecida ás persoas que participaxedes na edición do libro polo voso traballo. Eu escribí unha prosa que leva por título este fermosísimo verso de Luisa: facer da luz un fío verde para coser o vento. E vai encabezado tamén por versos de Luisa que de alguna maneira dirixen todo o que ven a continuación. E din así: a voz, continuo presente que a palabra desune, encrávame a min na extensión do silencio. Eleximos estes versos e preguntamos: que é a voz? Por que a palabra desune a presenza, o presente continuo? Por que, cando se produce a escisión, o poema se encrava na extensión do silencio? É certo que os poemas de Luisa Villalta avanzan mediante a oposición de contrarios e tenden a síntese. Diríamos que a poeta é unha pensadora dialéctica e non sería difícil imaginar as columnas de opostos e a arquitrabe que as une, aínda que se cadra sería mellor imaginar un bosque de ribeira.
Diríamos tamén que tratamos con unha obra que precisa domar o pensamento mediante a melodía e a métrica. Arriscando metáfora, sosteríamos que o pensamento é un violín e os dedos da virtuosa pulsando as cordas e apertando contra sí o instrumento, a forza que adestra e fai posible o poema. Isto sucede de forma portentosa e moi visible nos sonetos primeiros do primeiro movemento de música reservada. Zarabanda, que non é un soneto, que é unha danza, é tamén un destes poemas. Nel podemos comprobar como o discorrer platónico se nos presenta mediante esta música de baile en moitas ocasións censurada pola súa raíz popular e pola súa raíz erótica. O saber é recordar é tempo, escribe Luisa. E tamén, se cantar é recordar a melodía, sendo a vida a que se inventa en cada acorde, por que repetirse e ser o único e o mesmo? Quixeramos comentar algo en concreto, ocorre que cada verso introduce unha cuestión diferente e así iríamos, como van as horas da vida, dunha reflexión a outra e no remate volveríamos comezar. Centrándonos agora na relación entre o pensamento e a música, estamos xa na pregunta da unidade ou a multiplicidade do ser. Por que repetirse e ser o único e o mesmo? Estamos xa entre Parménides e Heráclito, entre a esfera que rota no éter e o río que corre. Entón, asentemos quizáis algo. Temos o convencemento de que o poema, nun dos seus extremos, linda con un soño. O seu soño é ser música e deixar de ser palabra. E no outro dos seus límites, no outro dos seus extremos, o que soña é con ser pensamento, con ser concepto e un pensamento de tipo argumentativo. Concepto e música volve a ser un xogo de opostos. Diríamos e diremos que unha das grandezas da poesía da autora que celebramos é ser quen de construir unha obra no aguzado límite e gume de esta oposición, de manterse nesta posición exixente, complicada e difícil. O seguinte verso que citarei, malia ter unha raíz existencial, pode de alguna maneira ilustrar o que veño dicindo. Nos dentes traio un aire de precipicio. Aquí se expresa a dificultade e o medo de quen se move entre os límites da forma e por esta razón coñece a súa ausencia, o caos. Rigor de Luisa Villalta, deseso férreo de control e deseso infinito de ser outra, e outra, aquela que seguindo as indicacións dos evanxeos e desplazando cara a outro lugar escribe: esquecer o pai e a nai, esquecerse un propio, desnudarme, desatarme cada paso en que cae cada eu que vai comigo, para ser alguén en outro e outro e esquecer o modo no que se esquece o olvido. Eu admiro esta vontade de permanecer neste risco de ser un paxaro voando cara ao lume, de ser soa e saber tecer a súa elexía. Admiro esta voz que se afía no grito vegetal que rompe o fume, que non se arredou nunca ante o esforzo da conciencia para expresar a melodía e, de xeito simultáneo, sumirse no silencio do que arde, voz vibrante, modulada no lume, ali onde morre. Courante é outra danza e pecha a primeira sección de música reservada. Comeza con estes versos: como terra e árbore, en palabra e música, desúnese o ser. Traza o poema o horizonte do sentido e a vertical do significado. Delirio vertical. Ali, onde o significado, unindo en sí o disperso, dá caza, zurce e oclúe a marcha libre da voz. Ali, un ar antigo,
recebe o sacrificio. O sacrificio é unha imaxen e non podemos tocala, tan só co tacto da vista. O sacrificio é aquelo que un Deus pode compartir cos humanos. Sobre o sacrificio fundas a comunión da comunidade. E coñece ben a nosa poeta as idas e vindas do que aquí enunciamos, a raíz órfica, crística e dionisíaca do Deus, do despezamento, a do cantor, a do Deus. Escribe noutros poemas. Os corpos son nostalxias atrevidas dun antigo ser despedazado, ou dos monstruos que o soño da razón produce. Pensar como en lesión de criaturas espantosas que arrebatan as explicacións máis simples da loucura, ou para seguir con Goya, como as fauces daquel pai cuxa comida. E non hai espacio xa para máis nin tempo, recollo e remato con esta alusión á comedia. E no medio do camiño será un verso, porque un verso non é máis que o que se quebra e continúa, que se escapa e fica e segue e articula o ritmo escuro do sentido, libro a libro, como un século a outro século. Moitísimas gracias. Boa tarde, grazas ao Consello e a Loli por contar tamén comigo e permitirme interactuar con moitos destes bellos amigos a quen tanto aprezo. O meu texto non o vou ler aquí porque é moi extenso, está no libro, é unha obra de teatro, tan extensa como algunhas das que escribiu Luisa, o representante, o concerto para un home só. Unha obra na que eu intento, digamos, espallarme arredor dunha figura, dunha personaxe para min emblemática do propio teatro de Luisa, que é a figura de Ofelia na obra As certezas de Ofelia. Entón, espero que a lectura mínima que faga non impida seguir un pouco o xogo, porque o que intentei neste monólogo é facerlle a Ofelia cantar e contar moitas verdades ou intuicións que un pensa que albergaba o corazón tan grande e tan libre de Luisa. Di así o meu texto. Ofelia fala desde o interior dunha cela. Ofelia. Sinto moito comunicarlles que non haberá casamento. Por non haber, non hai noivo, nin padriños, nin testemuñas, tampouco convidados. Soñei moitas vidas, todas as que ninguén me ofrecía, porque ninguén me preguntaba. Decidían por min sen preguntarme. Señoras e señores, Ofelia Cedeira Pillado non vai casar. Desde ben cativas, ser muller era aceptar un protocolo que estaba escrito en todas as olladas, en todas as facianas. Pero eu dixen non, dixen basta. Mentiría se non lles dixese que estou cansa. O cinismo e a falsidade cansan. Ao meu pai Polonio agradézolle que me abrise as portas da música e que me dese a mellor das vidas imaxináveis. Señoras e señores, esta muller tomou conciencia de sí. Esta muller que lles fala vai explorar o mundo porque fora destes salóns elegantes hai unha vida por vivir. A vida de Ofelia Cedeira Pillado, 22 anos,
moza casadeira, ben feita, cultivada nas artes da música e da poesía, testana. Tiven que aprender a vivir por min mesma e comigo mesma. A vida que persigo é outra vida, é unha incógnita, un caderno en branco. É unha vida que te empurra a tomar decisións. Adeus, Hamlet, Farvel, prezado Polonio. Algún día volverei. Abrazarei o corpo do meu pai. Saudarei, contarei novidades do meu mundo, pedirei noticias da xente que quero, agocharei as miñas vaguas e protexerei os días desa liberdade que agora me acompaña, pero que ninguén o duvide. Persistirei, andarei o meu camiño, serei a raíña do ar, escuro, pano. Moitas grazas. Moitas grazas pola invitación, pola vosa presenza. De verdade é unha emoción estar aquí reunidos ao redor de Luisa. Eu escollín os versos do poema Grial do Sol Perdido, de música reservada. Os versos de Luisa falan, como ides ver neste breve fragmento que escollín, pois das súas meditacións profundísimas acerca da música e do silencio, non? Para ela, a música era unha linguaxe, pero o silencio tamén é unha linguaxe. Di así: eses pasos que anónimos resoan, admitidos como seres, como pulsos de algún sangue, do pasado, como vida, como ciclos en que os ritmos se entrecruzan, encamíñanme a min para o silencio. E o poema titúlase Para Luisa. Que continúe sempre a túa música, onde principian os bosques, onde nada será óxido, onde todo será un álef que nos colme coa vida. Que as xanelas se abran como se abren os libros un momento e permitan voar as notas das escalas, para que o porvir as colla entre os seus dedos e llas ofreza ao incendio de vivirmos, como un trote de cervos e violinos, como un tremor de illas incendiadas. Por ti rezarán os zapatos, andando sobre as augas. As oracións máis brancas sobre as rochas, por ti serán golpes de escuma contra as algas. Xa non ten peso a vida, xa non ten carga a froita. Se as estrelas rechían polas ourelas falan, oco da alma se o vendaval me parte, eco de pasos se os nomes teñen musgo, cando todo me falta, porque a vida é unha desorde que respira, onde todo sucede unha soa vez. Andarei máis descalzo polas vías dun tren que leva ao centro da túa ausencia, onde zarpan as horas sen porqué, até que acabe a historia e todo recomece, e o sol acariñe as nosas pálpebras, e o vento toque a pel para compor a elexía nos cumes do teu canto. Moitas grazas.
Saúde e océano, e moitas grazas, nomeadamente ao Consello da Cultura Galega, por poder compartir con vos esta emoción. Por que nos gusta a música? Nunca lle preguntei a Luisa Villalta por esta cuestión, elemental, mais poucas veces formulada. Mágoa, porque estou certo de que reflexionou fondamente sobre o asunto. Mesmo nos deixou unha obra, maravilloso legado, que abeira moi de preto tal pregunta. Ao outro lado da música, a poesía. Luisa Villalta, a poeta, a narradora, a autora dramática, mas tamén a teórica da literatura. Unha dimensión que incluso neste tempo de celebración parece ficar sempre nun terceiro plano. Se consideramos rectamente, a poesía non é outra cousa que ficción retórica composta en música. Con esta cita de Dante, de Vulgaria Elocuentia, principia o ensaio. Luisa reivindica a unidade orixinal entre ambas as dúas artes. Ata a chegada da imprenta, música e poesía foron exactamente o mesmo. Mutua atracción que segue a se manter firme no presente. Na primeira parte do tratado, amósanos como a estética musical e poética de Occidente xa foi codificada polos antigos gregos. O contido da segunda é revolucionario. Así tal o sentín. E pode resumirse cunha rotunda afirmación. A literatura galega está mal contada. Ten boa letra, pero faltaba a música. Cal é o seu primeiro gran monumento? As cantigas medievais. Letras de cancións que, polo menos, nos meus anos de instituto eran explicadas sin referencia musical ninguna. Na primeira grande obra do Resurdimento, a música campa xa no seu propio título, Cantares Gallegos, de Rosalía de Castro. Outro lado da música a poesía, verdadeiro punto de inflexión na teoría da literatura. Debería aparecer en todas as bibliografías, non aparece. Debería estar presente en todos os institutos, e non está. Por que? Porque a súa proposta é incómoda e afecta e altera directamente a zona de confort da crítica máis erudita. Luisa, por exemplo, pon en relación a Álvaro Cunqueiro con Bela Bartók. Os dous utilizan elementos populares e arcaizantes, mas non como un retorno ao pasado, sino como unha forma de modernidade. A erudición, a paixón en Cunqueiro é total, mas, que sabemos de Bela Bartók? Mesmo que sabemos da súa pegada de Bela Bartók na cultura galega. Velaí, por exemplo, a figura inmensa do compositor Roselio Groba. Luisa Villalta moveu os marcos da literatura e déixanos en evidencia diante dunha grave carencia na nosa formación poética, a propia música. Recollamos con humildade o seu legado e comezamos a superar unha longa tradición de presuizos académicos, herdanza de presuizos religiosos, que dende sempre ignorou a dimensión dionisíaca do son. Agora xa ven a parte coñecida. Alén da teoría, a praxe, música reservada. Así titulou Luisa Villalta o seu primeiro libro de poemas. Foi consecuente. Toda a súa poesía é música. Por iso, atención crítica literaria, non se pode entender en plenitude a súa creación se ignoramos esta perspectiva. E o mar, interminável danza borra o nome escrito sin que o ritmo morra. De música reservada. Só somos vibración, só somos ritmo. Nos pasamos, mas o ritmo continúa. A Celso Béjar, a Celso, porque hai que vibrar o silencio, como me dixo. Tal foi a dedicatoria que lle escribiu a Celso Béjar, o seu mestre de violín, nun exemplar do libro de relatos Silencio, ensayamos. Armonía, vibración universal, mas a realidade tamén é disonancia, desacougo, dor. En 1995 chega Ruído, o seu segundo libro de poemas.
Como toda a súa xeración, Luisa sentiu a necesidade de romper, de quebrar a relación cunha educación e un conxunto de valores herdanza directa da dictadura. E tras da longa viaxe, desa viaxe interior, achou por fin esa música onde vibraba en plenitude o seu propio ser. O meu nome é o da cidade alta, nacido onde a luz e o mar se están orixinando mutuamente. Esa música estaba aquí, en concreto, derradeiro poemario 2004, na súa cidade, A Coruña. Un son elemental e profundo, mais atentón casi inaudible baixo o ruído dos tópicos. Dende os nomes olvividos, creación de Luisa, os nomes olvividos dos barrios, Agrela, Peruleiro, Labañou, até esa cántica cósmica que resoe a cada tarde cando o sol se deita no océano no medio do mar, do Orzán. Por que nos gusta a música? Porque unha serie de golpes repetidos causan en nós un placer estético. Xa que ata aquí chegaches, cómplices en Luisa, atrévome a darche unha resposta. Non o sabemos, mas todos estivemos no paraíso. Lembranza inconsciente que sempre procuramos. Ali onde fomos todo porque aínda non éramos nada. En ese lugar, felicidade absoluta, había música. Estou a falar do ventre da nosa nai, escoitando bum bum, bum bum, bum bum, a música do seu corazón. Nos pasamos, o ritmo permanece. Medre a música, medre a poesía, medre a palabra de Luisa Villalta. Gracias. Boas tardes. Quero, en primeiro lugar, agradecer ao Consello da Cultura ter realizado este acto, este libro, e ternos convocado a unha serie de voces que, de alguna maneira, nos comunicamos tamén entre nós. O meu poema titúlase Terra Baldía e dialoga sobre a escrita con Luisa Villalta. Dialoga en concreto con Música Reservada, o libro de 1991, e sobre dous poemas. Un día así. A páxina que nunca será escrita está ante min, detrás e se dilata, como a aurora ilimitada da lembranza, no oco da palabra un eco a niña. É da parte de Música Reservada o oco da palabra. E outro é, sinto en min a viuvez da realidade, viuvez de loito branco, como a dos hospitais, e está en Grial do Sol Perdido. Coas mans avanzamos na lectura, páxinas que nunca serán escritas, infinitas os dedos non as contan, como a viuvez, brancas. Brancas palabras de hospital escarban no corpo, seméntanse soas, magoan crecedeiras como as vides hinchadas estrangulan. Estranguladoras palabras brancas que non queremos pronunciar, tampouco escribir, tampouco soñar, que vivir non queremos, eternas na lembranza, incansáveis magoan. Magoa o terceiro son do corazón, un galope imperceptível. Magoa o tempo que pasou e xa non volve, bate no peito o seu eco sen fatiga. Magoa o tempo que viría e xa non ven, bate no peito o seu eco silencioso. Baten contra os ollos cegos, os ríos navegados en 100 mapas, os cumes das montañas alcanzadas, os voos das aves cuxos nomes aprendemos, as ponlas das árbores que soñábamos plantar. Plantar, acaso, iso é vivir? Abandonar os regos escarbados, saír do corpo sementado, do labirinto das vides crecedeiras, desertar da cor da viuvez, das palabras brancas, na páxina que nunca foi escrita, na páxina
que nunca será escrita de telos dedos. Percibir o terceiro son do corazón e no peito sentir como da dor esvaece o eco, sen sabermos a razón. A dor tan violenta, a niña calma, coa palabra adormecida. Adormecidas, espertan as palabras, brancas anilladas na oquedade do seu eco. A aurora, ilimitada, mergúllase no río. No cume da montaña o bico agarda. Retornan as aves e os seus cantos retoñan da tinta das ponlas das árbores, as cores das palabras. E ante min, a páxina que será escrita, como a terra baldía agarda ser plantada. Boa tarde. 1991 chega ás librerías tamén da afastada Costa da Morte, cando os libros chegaban a todas partes, Música reservada, de Luisa Villalta. Eu non coñezo a Luisa Villalta, pero o libro fascíname. Ao pouco tempo escribo unha recensión que se publica en A Nosa Terra. Andando os anos, morre Luisa, xa era unha amiga, xa era unha coñecida, xa era unha compañeira, e María Xosé Queizán pídeme que amplifique esa recensión na Festa da Palabra. Polo tanto, ese libro para min significou moito, e o convite de Loli en nome do Consello, que moito agradezo, escollín dialogar con dous dos sonetos que inauguran Música reservada. E gustaríame lembrar tamén que nas moitas olladas críticas que xerou a poesía de Luisa nestes últimos tempos, lín con desagrado, teño que dicilo, un crítico que desbotaba, minusvaloraba eses sonetos de Luisa Villalta. Para min estaba a falar propiamente da súa animadversión cara ao soneto, non dos sonetos de Luisa Villalta, que son espléndidos. Deses dous textos vou ler o primeiro, pero véxome na obriga de traer a palabra de Luisa tamén e ler ese soneto que inspira o primeiro texto. En soneto de sons que soan sendo a melodía do que eu son na esencia inconsciente de ser, unha presencia sen máis sentido que soar sabendo. A monodia de viver entendo, fluindo como son, en trascendencia, improvisado ritual, ausencia no eco que a memoria vai perdendo. Número e canto, necesaria vía porque ascendo as escadas, se afastasen a razón da intuición que o ritmo cría, e transguido a palabra, se soasen outras voces que o sentido ouviría cando os sons da súa música calasen. Con este texto dialoga ese primeiro, dun dítico a sístole. En soneto de sons que soan sendo sílabas somerxidas, sin gradura salpedrada de sístoles, secura de sangue, sentimentos somerxendo os silencios, suspiros suspendendo a sutil e sincera sinatura, sen esquerzo, unha súplica supura, tal sargo na sedela sometendo, como a sintaxe sánscrita de Shiva, simbólica semella, simetría silente, segregando unha saliva co seu significante en sintonía, sedosa, sempre viva, soletrear, Luisa é poesía, Luisa é poesía.